eu sempre me descalzo. Non me gusta andar cos tenis na casa. Limpio os pés no felpudo, pero non me descalzo, non poño os zapatos, entro cos zapatos. Descalzada siempre, siempre, me da mucho asco. Ando con os zapatos da calle, si non me cambio. Teño as zapatillas na entrada e o que fago sempre. Siempre descalza. Por que me teño que descalzar para entrar na casa? Deixo as ali no patio, os zapatos ou o que sea, teñaría unhas chinelas, meto as chinelas e pola casa. No me gusta nada andar con los zapatos de la calle, ni entrar en mi habitación. Manías que vas collendo cos anos. Team calcetines, team zapatillas, team descalzo. Eu son team zapatillas. Descalzo con zapatillas. También algunas veces en calcetines. Zapatillas de estar por casa. No, ni zapatillas ni descalzo non. Sempre con zapatos. Bueno, si hay algún que confesa, querido Héctor, ¿esto é así? Que di a ciencia sobre entrar na casa sen quitarnos os zapatos? Pois mira, precisamente o último estudo que temos sobre este tema, sobre este hábito, non é do ano 2008, fai casi nada. Na Universidade de Arizona o que fixeron foi repartir diferentes zapatos a persoas, para do seu número, claro, para que cando iberan pola rúa e fixeran a súa vida normal cos zapatos postos. Ao cabo de 15 días, recolleron eses zapatos e analizaron as solas e viron que tiñan, de media, 420.000 bacterias cada sola de zapatos. Pensa que, claro, venimos pola rúa, pisamos de todo, ouriños de can ou de persoa tamén ás veces, pisamos feces, pisamos aceite de motor, pisamos cabichas que hai pola rúa, e todo eso, toda esa suciedade, levámola logo para casa. Pisamos no interior da nosa casa con ela e algún pode pensar, bueno, pero que claro, eu non levo aquí a lingua, non toco aquí. Non tocas aquí, pero se che cae algo chan da casa e o colles, sexa un alimento, un bolígrafo ou o que sexa, estás collendo tamén esas bacterias, porque ata o 90% dos microorganismos que haxa na sola do zapato quedan pegadas nas baldosas, na tarima. E xa se tes un neno pequeno que anda gatuñando polo chan ou xogando no chan cos xoguetes, xa nin te conto. Bueno, o sea que realmente, Héctor, ¿a qué riscos nos enfrentamos realmente o entrar na casa cos zapatos? Pois mira, podemos coller unha infección de ouriños, unha infección respiratoria, unha infección gastrointestinal, acabar con diarrea, con vómitos, pensando que comiche algo que te sentou mal ou que estaba en mal estado, e igual foi por levar os zapatos da rúa e telos na casa andar con eles postos. E como digo, todo tipo de infeccións, incluso problemas de pel, problemas dermatolóxicos tamén. Así que este hábito de andar pola casa cos mesmos zapatos da rúa temos que desbotalo e cambialos pois por unhas zapatillas, por unhos calcetís e incluso tamén para as visitas. Cando veñen unhas visitas, non imos dar unhas calzas como as de quirófano, cando alguén entra, non? Pero sí que lle podemos dar pois unhas zapatillas desbotables destas ou unhos calcetís para que realmente facer do noso hogar un entorno máis seguro. E haberá, Héctor, quen este na casa pensando, pero estas bacterias non poden sobrevivir tanto tempo, hai pegadas na sola, acabará o seu efecto. O gallá, pero sobreviven moito tempo, porque ti pensa, por exemplo, que se entras con estes zapatos no cuarto de baño, claro, nese cuarto de baño teñen calor e teñen humidade, teñen todo o que queren as bacterias para vivir, e poden estar ali metidas nesas grietiñas das baldosas, estar ali vivindo moito tempo, así que podemos coller algunha enfermidade deste tipo por andar, pois eso, cos zapatos da rúa na nosa casa, e se queremos que a nosa casa estea ben limpa, pois igual estamos fregando ben, limpando ben, desinfectando todo ben, pero en canto chega alguén da rúa con isto posto, acabouse a limpa. E atopamos máis bacterias aí que no inodoro. Vale, pois para que quede claro, o vexan claramente na casa, Héctor, a que tipo de enfermidades nos enfrontamos se non pomos as zapatillas ao chegar, Héctor? Pois mira, temos por aquí o listado feito. Temos conxuntivite tamén, porque esas bacterias ou eses virus que nos levamos nas nosas suelas poden acabar nos ollos perfectamente, collemos un bolígrafo que caeu no chan, logo froto o ollo e ala, xa están, as bacterias para o ollo. Así que conxuntivite, diarrea e vómitos, o que decíamos antes, pensas que comiche algo que te sentou mal, que estaba en mal estado, botas a culpa algo que comiche fora ou que tiñas na casa, e igual foi por esas olas dos zapatos que levan Klebsiella, que levan E. coli, que levan unha serie de bacterias que se van pegando aí, e fungos tamén que poden acabar provocando unha infección respiratoria e mesmo unha neumonía. Así que sempre é mellor adoptar ese hábito que xa teñen en moitos países do norte de Europa, en algúns países asiáticos, deixar o calzado na entrada e cambialo pois por unhas zapatillas. E ademais co relax que dá chegar a casa e porse esas zapatillas e poñerse cómodo. E porse cómodos. Bueno, creo que temos dúbidas para ti sobre este tema que tela. A ver, imos ca primeira, a ver que che preguntan, Héctor. Se baixo a tirar o lixo coas zapatillas da casa, teño que desinfectalas despois?
A ver, é que claro, de pouco serve que as quitemos se logo poñemos as zapatillas que están moi limpas, que están de dentro da casa, pero vou ao contenedor a tirar a basura. Si é certo que recorro pouca distancia, pero estou pisando ao redor do contenedor que moitas veces unha bolsa que quedou fora, outra que se abriu, outra que quedou por ali, hai moita concentración de restos orgánicos ao redor dos contenedores. Entón, claro, non é o ideal. Que podemos facer se un día nos despistamos? Pois limpar as olas, que tamén é algo que podemos facer co calzado da casa. Por exemplo, temos aquí, por exemplo, auga, collemos un pouquiño de lixivia máis ou menos uns 30 mililitros que adoita ser o tapón, máis ou menos. Botámolo nun litro de auga fría, eso sí, porque ás veces pensamos, bueno, vou botar auga quente coa lixivia que desinfecta mellor. Non, a auga quente vai facer que a lixivia deixe de funcionar, así que mellor con auga fría, pasamos de un pañiño, estamos limpando, podemos limpar ata o 90% dos microorganismos das olas con esa solución de lixivia con auga. Así que, bueno, pois é unha solución, se te esqueciche e baixache coas zapatillas a tirar o lixo. Que a todos nos pasou algunha que outra vez. Imos con máis dúbidas para Héctor. Merquei hai anos un felpudo antibacterias, con iso xa desinfecto o calzado? Mira, estes felpudos antibacterias fixéronse moi populares na pandemia. Ti recordarás cando entrabas, por exemplo, nun comercio que vías así un felpudo cunhos así postos que poña felpudo antibacterias. Sí. Claro, o felpudo, esa acción antibactericida non leva 5 anos funcionando. Hai que facer algo para que funcione. Si é certo que eran antibacterias non pola súa composición, senón porque podías botar nel pois algunha solución tipo con lixivia, algunha solución con alcohol, para que realmente permanecese aí e ti cando pisas, o que facemos é o frotar, estás limpando, como co pano que decíamos antes de limpar e frotar as olas. Pois eso mesmo, pero co felpudo. Claro, esa solución hidroalcohólica ou esa solución a base de lixivia hai que repoñela. Se eu convergache no 2020 son 2025, se non estiveche repoñendo esa solución, é un felpudo normal. É un felpudo normal. Pois moitas grazas, querido Héctor, por todas estas aclaracións e consellos que sempre veñen moi ben.